O gran clásico do Nadal da provincia Pazolandia manterá os prezos da última edición. As entradas xerais sairán a 5 euros por persoa, mentres para quen integren os grupos promovidas polos concellos e asociacións da provincia, o custo reducirase a 4 euros. Os días de actividade para os máis cativos empezarán o vindeiro 26 de decembro e prolongaránse ata o 4 de xaneiro de 2025. A decisión tomouse durante a Xunta de Goberno da Deputación de Ourense, que tivo lugar onte, na que tamén foron fixados os prezos públicos do Plan de Publicacións do ano 2024. En materia de cooperación municipal, a Xunta de Goberno da Deputación activou 108.000 euros en axudas para senllos proxectos en 2 municipios da provincia, 48.000 euros para un proxecto de reparación de Firme e Travesía e 60.000 euros para a instalación dunha depuradora e conexión da rede de saneamento en varios pobos.